Seguimos adiante con este programa de radio, tempo de actualidade local. Santiago de Compostela, nosa área de influencia, 30 concellos que habitualmente escoitan, e agora se están sumando tamén os compañeiros e compañeiras Laura Casal, Manu López, aí de Radio Líder Rías Altas tamén, espallando esta entrevista, tamén os compañeiros de Radio Líder na zona de Noias, Noia, Muros, Outes tamén, unha aperta para Ton Lorenzo. E imos a recibir, non é a primeira vez que nos visita, coincidín comendo filloas con el nesta festa da filloa del Estedo, que había varios membros ali da Xunta de Galicia, moita autoridade, non era para menos. Primeiro ano da edición da festa da filloa del Estedo con esa nova bueno, que foi denominada Festa de Interese Turístico Nacional. Valentín García, secretario xeral da Lingua, bo día e benvido a este estudio. Hola, moi bo. Non temos filloas aquí, Pois, se non hai filloas, habrá que buscalas, porque agora xa empeza a Coresma tamén, non podemos comer filloas, hai que entrar nun novo ciclo. Bueno, que filloas, que si cocido, estamos no tempo moi galego, gastronómicamente falando, culturalmente moi marcado tamén, claro. Bueno, todas estas festas onde, como secretario xeral da Lingua, supoño que se sentirá contento de que a lingua vehicular de sempre natural da pregoeira, dos intervintes, é o galego, non pode ser de outro xeito. Sí, efectivamente o galego está moi ligado a nosa cultura, sobre todo a cultura que se desenvolve en lugares como a festa da filloa de El Estedo en Boqueixó, non? Nas zonas rurais de Galicia, non? Hai que o galego, en realidade, onde estamos tendo problemas, sobre todo na xente máis nova, é nas cidades, e nas áreas periurbanas das cidades. No rural está, eu diría, tan forte como sempre, ou incluso máis forte que nunca, porque a xente ten unha conciencia, ten unha dignidade cara ao galego que non se tiña antes, non? Antes había moitísima xente que era monolingüe en galego prácticamente, pero a conciencia que tiña da súa lingua de que era unha lingua inferior, de que era unha lingua de segunda, e hoxe en día as xeracións máis novas xa, con respecto ao prestixio da lingua, isto non o dubida ninguén, pois mellorou moitísimo, non? Levamos con outro orgullo, con outra dignidade o feito de ter unha lingua propia, e unha lingua como o galego, non? Que está perfectamente asentada, digamos, e non se concibe hoxe en día pois iso, unha festa gastronómica, unha festa de costumes de que teña que ver pois iso, coa música galega, coa tradición oral, co ámbito da cultura en xeral, non? Que non sexa en galego, iso en Galicia eu creo que está moi normalizado. Decía a pregoeira Isabel Pichel nesa cita, poñía en valor a comunicación das propias radios municipais, dos propios medios de comunicación, a comunicación que vai ser protagonista no Día das Letras Galegas, que é a tradición, que son as cantareiras, que eses contos que fan que coñecemos a historia dos nosos antergos. Pois sí, a tradición oral en realidade non deixa de ser a comunicación interxeracional que se realizou durante séculos, non? Na nosa cultura, igual que noutras culturas, non? Pero Galicia ten un acervo especial porque a familia sempre funcionou como célula social, como núcleo social, a familia e, por extensión, pois, o lugar, a parroquia, e así temos a riqueza que temos dentro do ámbito da música tradicional, da oralidade, das historias, da mitoloxía, que foron correndo de xeración en xeración, pasando por medio da comunicación, evidentemente. Moitas veces non tiñan soporte escrito, e, polo tanto, non había outra maneira de transmitirlo máis que pa propia memoria e de contar pois de avós a pais, de pais a fillas, e así chegou ata nós. Falou da cultura en si mesmo, da música, non sei a literatura, pero coa música que sí que ten máis protagonismo, temos que tamén revertir isto e ter máis escritores e escritoras, pero decía aquí un artista que o galego está de moda e que os festivais apostan pola música en galego, non só en Galicia, sino fora de Galicia. Sí, é certo, a ver, nunca tanta música galega estivo presente nos festivais. É certo que tamén hai moita música que non é galega, evidentemente, pero tamén é certo de que a nosa música en galego chega a lugares que hai décadas sería impensable que chegase, non sería impensable, pois non sei, que chegase unha canción en galego pois á final da Eurovisión, non? Ou que unha película en galego gañase o
Festival de Cine de San Sebastián, por exemplo, non? Pareceríanos ciencia ficción hai 10 ou 15 anos, non digo máis. E hoxe vemos como está sendo posible, non? Isto é algo tamén que hai que, bueno, son síntomas de alento e de melloría que é moi importante destacar, non? Porque tamén non podemos esquecer nunca cal é a situación da que vimos, non? O galego era unha lingua moi forte no ámbito da oralidade, no ámbito da ruralidade, pero había certos ámbitos onde parecía moi difícil que pudese acceder, non? E hoxe estamos vendo como efectivamente ábrense portas e ábrense fiestas que teñen que ver, pois iso, coa comunicación, a implicación que tedes os medios de comunicación tamén coa lingua galega, e as tecnoloxías que nos facilitan tamén pois chegar en pé de igualdade coas grandes linguas do mundo a moitísimos lugares que antes era prácticamente imposible pensalo. Agora falamos dun proxecto no que Radio Líder e a Secretaría Xeral da Lingua van en comunión, pero antes ven vostede estar no Bierzo, o presidente da Xunta está por Argentina, por Uruguai, con eses galegos que estamos espallados e que algúns estivemos máis lonxe, menos lonxe, pero tamén o galego pode estar presente aí. E máis, dentro do programa Fala que Fala, que agora mesmo o imos presentar en Sociedade, había moita xente, eu resido fora, bueno, mensaxe en castelán, eu resido fora de Galicia, pero interésame moito aprender o galego. Isto é posible tamén, Sí, claro. Hoxe, comentábamos antes, a maior parte dos cursos que damos para a formación de adultos, por exemplo, son cursos en liña, non? O coñecido como programa Celga, non? Imos empezar os cursos o 17 deste mes e calquera persoa desde calquera lugar do mundo pode facer o curso dende Bos Aires, dende Uruguai, dende Suiza, igual en igualdade de condicións que dende Santiago de Compostela, non? Igual teñen antepasados galegos, pero igual perderon ese contacto de segunda, terceira xeración co galego. Isto é maravilla. Sí, claro. O galego tamén hai que dicir que é unha lingua moi amable nese sentido, é dicir, é unha lingua moi atractiva. Eu creo que non é só o galego, que resulta unha lingua doce, fonéticamente moi amable, pero aparte é a cultura galega, non? A cultura galega notamos como está de moda en moitísimos lugares, por feitos vinculados moitas veces a cuestións que teñen ou non teñen que ver coa lingua, como pode ser o Camiño de Santiago, como pode ser a gastronomía, como pode ser a paisaxe, pero sí, Galicia está de moda en moitísimos lugares, e a partir de aí temos que esforzarnos por formar, non? Este ano temos prácticamente 50 cursos, non? Presenciais en liña, nada menos que 1.750 prazas, que, como dicía, comezan o 17 de este mes. Calquera persoa pode formarse. Temos tamén no portal da lingua cursos de autoformación, que non son cursos regrados, digamos, porque calquera persoa, tendo o nivel que teña de coñecemento de galego ou mesmo de linguas románicas, pode accederse a eles a formarse tamén elas. É moi importante, este ano tamén queremos sacar 100 cursos de formación de lingua e cultura galega, de culturización digamos, en culturas galegas, para inmigrantes, para a xente que chega a Galicia dende fora, dende latitudes cultural ou xeográficamente distantes da nosa, e que teñen que saber que están nun lugar onde hai unha lingua propia, unha cultura propia, e formalos nese sentido, veñan de onde veñan, do Magreb, de Latinoamérica, dos países do leste, de onde veñan para empezar a gañar o que denominamos neogalegos e neofalantes. Bueno, no contexto de botar unha man, non somos radio, e dixemos, que podemos facer coa radio pola lingua? Aparte de comunicar, de informar, de entreter, de crear contido cada vez máis en galego, xurdiu o Fala que Fala. Gusta o nome? Fala que fala, fala galego. Aparte é moi directo, non? É moi directo. Non se pode dubidar de que vai este programa. Mira, é un programa que puxemos en marcha en Radio Líder, que xa tivemos a primeira experiencia no IES Oroso, non moi lonxe da capital galega. Son 6 centros, non dá tempo a máis, o gallá poda haber máis edicións do Fala que Fala para seguir visitando os centros educativos. Concretamente, primeiro e segundo da ESO, porque hai un estudo que dicía que quizáis nesas idades non tanto o problema, vostede o dixo, non está nas aulas, senón no contexto que nesas idades hai. Isto é así, esta é unha percepción, non? Sí, é a socialización que temos que incrementar a presenza do galego nela, non? A relación que poidan ter o alumnado dos centros educativos dentro do propio centro
centro, pero non é exactamente dentro da aula, que tamén é unha parte moi importante, non? Pero é cando están nos corredores, cando están nos recreos, cando utilizan a lingua para comunicarse, para socializar entre eles. Aí é onde temos que chegar. Valentín, comentaban neste caso do IES Oroso, que tamén imos aprender un pouco, non? O que nos teñen que dicir claro, esta temos que aprender moito deles. Temos que aprender un pouco tamén para non sei se políticamente facer, revertir, impulsar. Dicían que nun contexto de sociabilidade, a lingua que ten maioría, o castelán galego, o resto como que intentan ir a esa parte. Se 3 falan castelán de 4, ese que fala galego intenta falar castelán. Claro. E viceversa tamén, Sí. Cando hai 3 que falan galego de 4, o que estaba falando castelán intenta falar o galego. Claro que sí, Isto porque é habitual, porque sí? claro, é asimilar a lingua que ti usas a que se pode, se tes esa competencia que normalmente os nosos rapaces e as nosas rapazas teñen, pois intentas falar igual que os demais, é dicir, eso é un instinto básico, poderíamos decirlo, non, comunicativo. Entón, ti intentas sempre expresarte na lingua que está expresando a maioría dos teus contertulios, os que están falando contigo. Entón, aí é onde temos que chegar, por lo menos que o fagan con normalidade, e que o fagan máis veces do que o están facendo, porque o que nos digan as estatísticas que moitas veces obcecámonos en pensar as porcentaxes que se suben 2 ou 3 puntos, e o que nos digan as estatísticas o que temos que poñelos a falar. Por iso me parece tan axeitado este nome, porque é que non ten outro segredo, non é outra cousa que falar, que se lancen a falar. Non hai ningunha norma, obrigatoriedade, nin decreto que poda obrigar a falar unha lingua. Evidentemente, eu digo moitísimas veces, sabes que, Álvaro, que eu repito esta sociedade, en ningún país do mundo se fala a lingua que mande falar un decreto. Nunca. Isto non é así, nin a lingua que mande falar un goberno ou 5 gobernos xuntos. A xente fala o que falan os seus veciños, os seus familiares, as persoas que interactúan no día a día con elas. IES Oroso. Estaremos en outros centros máis. En Vilanova de Arousa, no IES Faro das Lúas. No plurilingüe Vila de Arenteiro en o Carballiño. Irémonos ata Ordes, ata o IES Ordes. Tamén estaremos, a vindeira cita será no Liceo La Paz na Coruña e no IES Manuel García Barros na Estrada. Xa estivemos no IES Oroso. Unha representatividade non provincial, porque hubo un sorteo previo, pero moitísimas gañas de participar neste proxecto. Pois a nos é unha idea que nos encanta, non? Que os centros participen nun proxecto que non é que vai máis alá, digamos, do ámbito escolar, non? Que ten unha proxección cara á sociedade e que tamén eles se sintan importantes a hora de comunicar, de traballar a oralidade, tamén algo moi importante, non? A oralidade é unha parte fundamental no ámbito educativo e para desenvolver as destrezas e as competencias que os seres humanos temos como seres da comunicación, non? E hai algo moi importante que teñen que traballar, e o que estades facendo de Radio Líder con Fala que Fala é a implicación tamén, e o compromiso que como canle de comunicación moi importante en Galicia, pois adquirides coa nosa lingua, non? E iso temos que agradecérvolo unha e mil veces, porque evidentemente os medios públicos pois xa teñen que por lei respetar a emisión en lingua galega, pero é importantísimo tamén que iniciativas como Radio Líder vos apuntedes, porque este é un traballo da sociedade no seu conxunto. Non podemos descargar nada máis que a responsabilidade, pois iso, nos gobernos, no ámbito público, porque todos non sairemos dai, non? Isto é unha cuestión de todos. Como sociedade temos que responder a incrementar o número de falantes e a buscar un maior número de falantes das cidades máis temperás. Tamén con Radio Líder estades facendo un traballo, eu creo que exquisito nese sentido. Pois agradezolle eses parabéns. Penso que é unha responsabilidade compartida de todos, Pero, bueno, no mundo da política a lingua galega sempre foi un arma arrosadixa. Sempre vimos así, non? Sí, a lingua sempre estivo... Non debería ser tal, debería haber un maior consenso de tirar do mesmo lado da corda todos. Sabes que pasa? Iso non pasa só en Galicia. En todos os lugares a lingua ten unha carga identitaria moi grande. Porque, claro, unha das maneiras máis rápidas ou inmediatas de saber de onde é unha persoa, a que estrato social pertence, de onde ven, é a forma de falar. E isto é así desde que o mundo é mundo, non? E iso fai que a lingua, ademais de ser tamén
unha entidade cultural inmaterial, digamos, sobre que calquera pode opinar, sobre que calquera pode ter un criterio configurado. Isto está moi ben que sexa así, pero tamén trae, digamos, eses vaivens, non? No ámbito da política, non? Cando en realidade a lingua é algo de todos e que reside pois, na cerna do povo que a fala. Este proxecto que fala leva a radio en directo para toda Galicia no capítulo de mañá, soe ser 2 horas, pero despois quedamos cos cativos e cativas, coa rapazada, e gravamos, inundamos a nosa programación dende xa e ata o mes de xuño continuamente en prácticamente cada pausa para comercial con insercións que os propios rapaces e rapazas van gravando. Escollen, palabras en galego que lles gusta, elixiron a loumiño, a rolo, brétema, carraxe, ceibo, curuxa, esmorga, galopín, garatuxeiro, e despois tamén falan sobre diferentes erros que a veces cometemos. Neste caso escolleron varios, pero voume quedar porque gravar, cando escribimos que con V, grabación, e sobremesa, que non é postre, que se di sobremesa, la arpeirada e demais. E tamén contribuímos nas redes sociais a espallar este tipo de iniciativas, porque as redes sociais tamén xogan un papel moi importante. Importantísima, mas estamos falando da xente nova, non? A xente que está neste momento, que vos está dicindo vos agora, que está cursando ensinos medios, non? Na ESO, un bacharelato, eles viven no mundo das redes sociais, non? E iso é algo que temos que ter moi en conta, todo, como digo, todo que ten que ver coas tecnoloxías, que ten que ver cos novas formas de comunicación, temos que ter en conta para que o galego estea moi presente aí, claro que Escoitamos algún deles? Sí, a claro ver que sí. nos conta. Mira, pues son as estudantes de IES Oroso. Por exemplo, Carraxe, veña, a ver, quedou máis, veña. Ola, son a Mira do IES de Oroso e a miña palabra elixida para o dicionario galego da líder é carraxe e o seu significado é profunda irritación do ánimo producida por algún suceso adverso. Fala que fala galego. Unha iniciativa de Radio Líder en colaboración coa Secretaría Xeral da Lingua. Sabía vostede a definición de Carraxe, claro. Sí. Esmorga? Pois Esmorga, a ver que Poño Esmorga. Esmorga, aparte é un libro, unha das novelas máis coñecidas escritas en literatura galega, de Blanco Amor. A ver que nos conta ben. Ola, son Inés Namura e a miña palabra para o dicionario galego da líder é esmorga. Unha esmorga é unha diversión buliciosa e exagerada, chea de risas, alegría e movimento. Tamén pode referirse a unha comida abundante con varios amigos que comparten xuntos, gozando do movimento e da compañía. Fala que fala galego. Unha iniciativa de Radio Líder en colaboración coa Secretaría Xeral da Lingua. Podolle dicir, secretario xeral da Lingua, que cando gravaban este tipo de iniciativas, tamén durante o programa de radio, que houve momentos pois moi chulos, con xogos, e o pasamos a verdade que ben, pero notábase que lles gustaba formar parte deste proxecto tamén, que se notaban que estaban contribuindo un pouco o que somos a través deste xogo que é a grabación dun reel, non? Claro, porque, a ver, a elas e eles tamén tendo acceso como teñen, digamos, a información global do mundo inteiro, porque falábamos antes polas redes, por todo asociado ás tecnoloxías, tamén lles gusta saber que teñen unha cultura propia, unha cultura específica, non? Que iso é como unha especie de caparazón que tamén nos fai falta a todos os seres humanos para saber que pertencemos a un pobo, a un colectivo, a unha forma de ver o mundo que non ten por que ser mellor nin peor que ninguna outra, porque é a nosa, non? E precisamente este léxico, estas palabras que eles identifican como propias, axuda moito a ese apego á terra. É dicir, nós tamén temos unha forma esencial, unha forma propia de describir as cousas que pasan no mundo, non? É a nosa. Por iso quedan con estas palabras. Sí, das palabras que dixen sorpréndelle. Ceibo. Sí, o mellor ceibo foi a que máis me sorprendeu de todas. Ceibo, depois brétema. Claro, que, sí, claro, porque mira que palabra, pero mira que hai brétema en Galicia, verdad, Álvaro? Sí. Por iso seguramente lle chama a atención, porque non só a era... palabra é nosa, senón o feito, claro. o feito climatolóxico en sí, non? A brétema é algo moi identificativo en Galicia, por iso o apegan aí, non? Imos ver, isto é un contexto do IES Oroso, imos agora mesmo unha cidade, como pode ser a Coruña no Liceo La Paz, haberá cambios significativos agora de escoller as palabras, un pouco contexto sí que ten. Pois seguramente, sí, o mellor en Coruña non hai tanta brétema, non sei. É que nos chamou a atención a Sara Garea, Ángela Mosquera, un servidor.
intentamos buscar unha explicación de por qué esas palabras. Non sei, foi curioso. Sí, seguro. Foi curioso. Bueno, agora, antes agradecía a posta en marcha a Radio Líder e queremos agradecer dende Radio Líder que a Secretaría Xeral da Lingua arroupe este proxecto coa visibilización tamén, compartida nas redes sociais, co apoio que ten este tipo de iniciativas. Agradecerlle a Valentín García o seu equipo, a Secretaría Xeral da Lingua, que aposte por Radio Líder, por este proxecto de Radio Líder, e darlle as grazas públicamente. Pois moitísimas grazas a vos, porque vos fostes que propuxestes facer este proxecto, e dos que nos toca estar nas responsabilidades públicas. Tamén temos que saber que cando nos chega unha iniciativa interesante, unha iniciativa ademais tan dinámica, e unha forma de espallala tan potente como é unha emisora como Radio Líder, pois tamén temos que saber velo, non? E temos que saber apostar por ela e poñer pois, os medios de que dispoñemos, os medios públicos tamén a apoiar, non? Nós tamén estamos moi satisfeitos como está funcionando este Fala que Fala, e tamén agardamos pois, que poida medrar e que poida ter moitas edicións, porque hai moitos centros educativos, hai moita rapazada a que temos que chegar e a que temos que explicarlle que falar galego é bonito, falar galego que está de moda e que en galego poden ter unha proxección social, unha proxección comunicativa, unha proxección formativa tamén a toda a comunidade escolar, tamén aos docentes, tamén aos pais e nais, tamén ao personal da administración de servizos, de forma que nestas iniciativas implique toda a comunidade escolar, porque é o que falábamos ao principio, non? Temos que falar de socializar. E en socializar temos que estar todas e todos. E quizáis por eso nos dixo, non estaría ben facer unha clausura de agradecemento a estes centros educativos, unha homenaxe, unha festa do galego. Isto vai ter unha conclusión que lle agradecemos tamén, que sexa un percorrido de 6 centros, que cheguemos ao mes de xuño, que non remate aí, que haxa unha festa con todos estes centros, a festa do galego. Pois, efectivamente, no mes de xuño imos xuntalos a todos e a todas as que participen, e imos facer esa festa do galego de Radio Líder. E imos pois, a emitilo para que nos escoiten moito máis alá onde nos podíamos imaginar, non? E que se quede sempre tamén con esa lembranza, porque tamén hai que ter unha cousa, Álvaro, o que hai efemérides, hai actos que se celebran nesas idades que non nos esquecen nunca máis na vida. Seguramente para moitos deles vai ser a primeira vez que poidan comunicar algo para moitísima xente, ou que teñan un primeiro contacto cun medio de comunicación, non? Mais aínda cando falamos dun medio tan fantástico como é a radio. Estaban abrallados porque a xente que participou no IES Oroso teñe unha radio incipiente que están facendo como radio escolar, e claro, para eles a radio era unha grabadora. Entón chegou a radio cos seus micros, as súas cámaras, e quedaron abrallados tamén, que é un contacto bonito cos medios de comunicación, como ben apuntaba. De feito, unha das experiencias que hai no ámbito docente máis novidos dos últimos anos é a creación de radios escolares, verdade? Está moi ben, pero claro, a radio escolar é iso, unha radio que funciona no ámbito do cole de comunicación. Radio Líder é, digamos, unha emisora de verdade. Entonces, pois teñen esa capacidade de sair ao aire, e de que os escoiten, e logo, iso tamén para eles ten un retorno, pois escoiteite falar no programa, estive escoitando o que dixeches, quer dizer, ten tamén esa outra parte de sentirte protagonista dun feito comunicativo en sí, non? E iso eu creo que non nos esquecen máis. E de aí que emitimos redifusión anunciada para que sexan os protagonistas que están en directo que se podan escoitar novamente, amigos, parientes, familiares e demais. Nese día, que haberá que buscar unha data, un lugar, esa festa do galego de Radio Líder co apoio da Secretaría Xeral da Lingua, vostede será entrevistado. Digo eu, non sei. Supoño que sí. Non por min, senón por... Non? Xa sabedes que a mí podedesme entrevistar cando queirades. Pero que sexan os propios... Pero falando un pouco do anterior, eu recordo, supoño que vos tamén, perfectamente, cando foi a primeira vez que falei por unha radio, por unha emisora de radio, non? Esa experiencia, non? Entre Vostede se acorda da primeira... Perfectamente, eu acordo perfectamente que a primeira vez que falei por unha radio. Pero xa estaba metido en política nestas historias? Non. Pero acordo a primeira vez que falei por unha radio. Ata o debo ter grabado, porque estarían coa cinta grabándome na casa, seguro. En cinta. E como foi? Maravilloso, unha experiencia maravillosa. A mí sempre me encantou a radio. En que emisora foi? Onde foi? De que falo? Pois non sei, eu supoño que sería na emisora municipal onde eu vivo, onde son das Radio Estrada, non? Pero acordome perfectamente cando falei pola radio a primeira vez. Hasta non sei se sería unha emisora anterior que houbo, que non me acordo xa agora como se chamaba, pero bueno. Pero vostede que é un cativo? Radio Pontevedra, unha destas, sí, claro. Bueno, un cativo, sería era un mozo.
Sí, claro. E entrevistarme pola radio. E aquilo foi para Mira min como unha experiencia inolvidable, claro que sí. Pois que bonito que estes 6 centros, que moitas veces sexa un... Claro, porque agora a información mudou, que un medio tradicional, podese dicir así, no contexto no que estamos da comunicación, que tempo despois esta xente do IES Oroso, do Liceo, do resto de centros digan que lembre Claro que sí. a iniciativa de Fala que Fala como galego e como radio, me parece magnífico. Van a lembrar, Álvaro, non teña ninguna dúbida. Pode haber alguén que non, pero a maior parte deles non lle vai esquecer nunca a primeira vez que saíron ao aire e que comunicaron para o público en xeral algo. Iso é un antes e un despois na vida das persoas. Fala que Fala, un proxecto que nace de Radio Líder e que conta co apoio, co mimo, co cariño da Secretaría Xeral da Lingua para comunicarnos, para expresarnos en galego, porque o galego, o din aquí todos os artistas que veñen, está de moda no ámbito cultural, social, no día a día, e, bueno, pois hai que promulgalo e hai que recordarlo a esas pois xente que ten entre 12, 14, 15 anos, penso que teñen, son os destinatarios deste proxecto. Algo máis, Valentín? Que estivo no Bierzo, onde estará... no Bierzo, porque ali tamén se fala galego, tamén... temos máis de 1000 alumnos de galego no Bierzo, como sabedes, é unha zona galego falante, aínda que está fora das fronteiras administrativas de Galicia, pero iso non o sabe moita xente, non? Que temos coles, institutos, escola oficial de idiomas en Ponferrada, onde se imparte o galego, onde se examinan dos cursos celga a xente. O galego está presente en moitísimos lugares do mundo. O galego estúdiase en máis de 40 universidades do mundo inteiro, de San Petersburgo en Rusia ata Estados Unidos. O galego é unha lingua que está de moda, é unha lingua amable, é unha lingua que apetecelle aprendela a moitísima xente, non? Porque nos vincula tamén a unha cultura, como dicía antes, moi próxima, moi amable, moi cordial. E que hai que dotala, como sabedes facer desde aquí, que o notamos desde o primeiro momento que empezamos a colaborar con vos, cargalo de positividade tamén, é dicir, ser plurilingüe non é un problema, ter máis dunha lingua é unha ventaxa. Sempre as sociedades máis avanzadas do mundo son sociedades plurilingües que se manexan en varios idiomas, non? Cando temos a sorte de poder manexarnos nunha lingua como a galega, que ainda por riba nos vale de ponte cara a lusofonía, porque un día tamén temos que falar disso, non? Nós ainda temos a inmensa fortuna de que, falando galego e sabendo galego, podemos entendernos cos portugueses, que isto non lle pasa a todo o mundo, é dicir, non lle pasa a un valenciano, non lle pasa a un mallorquín, non? E nós podemos manexarnos por ese inmenso mundo dos países de lingua portuguesa, que é a sétima lingua máis falada do mundo, non? A lingua máis falada do hemisferio sur do planeta, por exemplo. E moitas veces non somos conscientes destas vantaxes, non? Pero bueno, iso queda para outro día, falaremos da lusofonía. Outro día falamos desa conexión con Portugal que moita. Graciñas, Valentín García, por vir ata aquí. Volvo e repito, por formar parte tamén deste proxecto que Fala que Fala. Graciñas. Moitas grazas a vos. Grazas.